vostede comezou primeiro a traballar na fábrica. Cal foi o motivo e como foi? Mira, eu na fábrica, eu antes de ir á fábrica, fui a trabalhar un pouco para a casa de Portela, de Sinestrella, que é onde tiña Aureliano, o da Vila, o comercio, que era un tramareiro, non sei máis tiña esa cadera de culo. Entonces, eu dábame unhas 50 por ir a traballar no club. Pero eu non era por unhas 50. Era que mamá nunca me deixaba tomar café. E a mí gustaba muito café. E a mulher daba unha taza de café só, con pan de trigo. Pan de trigo na nosa casa non había, pero con pan de trigo. E azúcar como había tienda, cando puxeras. Eu ia por toda a taza do café, non ia por 6 reais, e tinha que dar a miña nai. E como sempre estaba traballando na casa, e nunca ganaba unha chica, e un día tocou a fábrica. Xa eran os barcos que andaban a Dora, non andaban ao caldeo. Andaban ao caldeo. Entonces, chegaron. Empezou a fábrica a pitar. Eu collín a mãe e a mi hijo. Era un rapaz que estaba no carro. Tiña 16 anos. E collín unhas palmas que encontrei a don Pancho. E dixolle, don Pancho, buenos días, quería falar con usted. Ela, como que queres? E eu fui para esse tipo a fábrica. Dixo-me, não sabem tus padres? Dixo-me, não sabem nada. E vai para por que queres venir? Eu quero ir porque estou a trabalhar en un cajón de chica, eu quería ganar cartos. E contestan-me, bueno, pues mira, a la tarde vienes. Eu tinha un amigo que traía por diante, unha tixeira, que había unha sola na casa para... E collín e fui para a fábrica. A tarde marchei, non dixo nada a nadie onde iba. Como que a tarde nadie me mirara. É José. José non aparecía, porque hasta de logo. Fueron a buscarme. ¿Dónde irá esa casa? ¿Pero dónde irá? Que desaparecemos, ¿dónde irá? Nada, non aparecía. Pero papá iba a botar a partida a decirme cuántos estaban. E tamén a botaba con don Pancho. Entón tardou a dicir, pero Chuco, como tardaste tanto? E como non iba a tardar, hombre, que ando buscando a miña José e non aparece por ningún sitio. Calla, hombre, calla, que tu José está na fábrica. Como que está na fábrica? Está que me vino del sitio e le dije que venía a la tarde. Se papá se dijo, se le va a casa a decirle a mamá que estuviera tranquila, que eu estaba na fábrica. Cando chegaran as 12 da noite, moi dobraron comigo, pero eu segui indo á fábrica. Pero eu non iba á fábrica, pero sabía atar, porque o papá tiña xeito, e tiña que atar os aparatos. Porque tiñamos unha muller, pero tiña que tamén atar. E cando marchaban os barcos para o mar, era cando eu ia para a fábrica, ou cando me tocaba de noite. De día pouco podía ir, o único que non foran ao mar. Porque tiña que traballar. E así foi a miña vida, así fui na fábrica. Anduve na fábrica, hasta despois, máis tarde, que morreu ali unha señora que andaba con mamá a traballar, morreu unha filla, 2 fillas, entón tiña que cuidar os netos, e mamá digo, e dixeron, mira, pasas na fábrica, pagamos unos a mañá, por ir junto a nai, digo. Empecé a ir, non fui na fábrica máis. Tiña 29 anos. Traballou moitos anos na fábrica de Masó? Tanto traballo serviu para algo? Traballei desde 16 anos hasta 29.
fábrica. Pero despois fui a vivo con miña nai, e despois de con miña nai, estuvemos traballando toda a vida. Tanto traballo serviu para algo? Tanto traballo serviu para algo? Tanto traballo se lle serviu para algo. Meu fillo, para poder manter os fillos, é nada máis. Porque vou che contar un nada. Un día, estando eu nun comercio, chegou un rapaz como a ti, máis ou menos. E dixelle a dona, mamá, que me dea isto. Dixelle ela, contesta-lhe a prenda. Mira, filhinho, dille a tua nai que venha a falar comigo. Eu ouvi-me, só me vieron as lágrimas aos olhos. E dixeme, os meus filhos pasarán por isto. Esa trama terá noite e día. Para os meus fillos non pasaron por aquela vergonza como pasou por rapaz. E ter que dicir que fora a súa nai, non lle dar o que ia a pedir, é que fora a súa nai, ali, a falar con ela. Porque lle debía cartos, e non lle podía, a dueña non lle podía prestar máis. Entende? Cantas horas traballaba o día? Ai, iso era sin conto. Traballaba só que se podía. Día e noite. Mira, estábamos nunha lonja. Ao mellor está de mañá. Cal foi o que máis te gustou? O que me gustou dos traballos. O menos me gustou. Eu, como tiña que traballar, gustaba-me todo. Todo traballaba, o que fora. Tanto iba á beija, como iba ao monte, como iba ao río, como iba á lonja, como iba, que tivemos secadero de tupo, iba ao secadero. Por todo. Qual foi o traballo máis duro que tuve? Pois mira, o traballo máis duro que tiña era levantar-me todos os días tão cedo e deitar-me tan tarde. Estar que onde eu estaba numa lonja, estaba num barco e havia que estar esperando ao mellor para non comprar ou para comprar. E non sabía que limpiar o pulpo, había que tendelo, había que secalo, había que traballar moito máis que día. Onde padeceu moitas guerras e penurias. Que lembranzas ten das guerras, sobre todo da Guerra Civil Española? Non me diga, rapaz. Eu da guerra teño moito recuerdo. Moito. Levaron o meu home para a guerra. Tiña dúas rapazas, unha está de 2 anos e a outra de 8 meses. Tiñamos 50 pesetas, 10 duros de capital. Iban os homes a Pontevedra, foron en sí 8 días, a ir e vir, e vir, e vir. Eu quería que eu que levara os 10 duros, para os gastos, non deu. Eu que non assim nada. E dixen meu pai, mira Manuel, vai-te tranquilo, que encanto eu viva, as tuas fillas non han de pasar fome. Bueno, e remendou-nos outros 10 duros. Eu quedei-me con 10 duros, e Manuel deu os outros 10 duros para a guerra. E despois, marchou para a guerra aos 3 meses de estar no frente, pensou que non era dele. Eu pensei que morreu. Pensei que estaba morto. Foi o susto máis grande que me dei tamén na vida. Despois, dábamos no ayuntamiento, dábamos por cada home que estaba na guerra, 3,50 cada mes, quilómetro.
baixo aquela dele, e foi en ano e medio, foi a dele. E foi así, non foi, despois se foi os papeles, e todos os papeles en branco. Se lle pasou os peores anos da súa vida foron eses, claro, Foron eses. que pasaron Claro. Eu quedei con moi difíciles. Foron moi difíciles a miña vida. Eu quedei con dúas nenas, e sin home, na máis que todo, ao meu brazo. E íamos ao Porto Novo, e íamos a San Censo, e íamos todas as aldeas por aí. Mira que eu sabín a andar desde Noalla, sabedes onde Noalla? Alá de San Censo. Para lá de San Censo, muito para lá, porque nós íamos a Aios às patatas, a comprar as patatas, certo da lanzada, certo dos róvenos. Bueno, entonces íamos a vender por aí e nos traíamos patatas para aquí. E un día íamos nos barcos, despois había mau tempo, un día, e viñamos a andar desde lá, desde Noalla. E viñamos todos, chegamos a Marín e tuvemos que comprar unhas zapatillas que as que traían no pé, xa non subían para nada, xa non tiñan a sola da xa non vao. Cambiaría a vida que tivo por outra nos tempos de agora? Cambiaría a vida que tivo polos tempos de agora? Se a cambiaría, mira, rapaz, a vida de antes era máis familiar, e con máis amor, e con máis cagadora. Porque os veciños éramos todos unha familia. Entende? Todos éramos unha familia. Ali, se unha persona estaba enferma, xa o veciño se viña a axudar. Estábamos todos en amor e compañía. E agora non nos conocemos uns aos outros. Cambiaría a vida que tivo por outra nos tempos de agora? Cambiaría a vida que tivo polos tempos de agora? Se a cambiaría, mira, rapaz, a vida de antes era máis familiar, e con máis amor, e con máis cagadora. Porque os veciños éramos todos unha familia. Entende? Todos éramos unha familia. Ali, se unha persona estaba enferma, xa o veciño se viña a axudar. Estábamos todos en amor e compañía. E agora non nos conocemos uns aos outros. Pero non a deixamos falar. Que diferencias atopan coa situación actual da hora? Mi madriña, como daqui a Norteamérica. Como da noite ao día? Mi madre, como da noite ao día, buen hombre. Daquela, nós antes de matar a papá, si había unha... Cando foi da guerra, iso foi horrible. Despois, mira, e non me acordo as de Cueva, daí de arriba da iglesia, que tamén eran, que tiñan aí como en paz e todo. Penso que foi morreron do ayuntamiento. Sí, penso que o pai foi alcalde e vivían moi ben, que tiñan aí como subiu para arriba para a iglesia, e no valado, tiñan como en paz e todo. Morreron na miseria. Pois ainda marcharon aí para Vigo, cantas veces viñan a nosa casa, mamá ainda lle daba do que tiña, e ainda como a pedir, na miseria. Traballaban as mulleres que traballaban fora da casa. Aquí na fábrica de Masó, que había, na fábrica de Masó de Alonso, e outros a atar, outros a xente que iba a coser polas casas, A fregar... xente que iba a coser polas casas, ou a fregar, chamaba o xornal. A fregar os pisos. Iso, ou a... Iban ao monte a buscar estrumo para botarlle aos cerdos. E aí ven a leña. E piñas. E vendían a leña, vendían piñas, vendían a leña, e vendían o estrume, a brosa que traían para os cerdos, era do que vivían. E os homes, cando había norte, non podían ir ao mar,
iban con un machado ás hachas ao monte para vender a máis parder. Que había que arder, para acender un lume tiñas que ter leña. Entonces había que ir buscala. Leña e pico para acender o lume. Claro, sí, as hachas. E así era como se vivía antes. E iban ao xornal a terra, as fincas, xa calquera que se chamara, para botar patatas, para millo, para todo. Porque antes como todo se facía a man, agora hai máquinas e non hai problema, pero antes todo era a man, a cavar. Era do que se vivía, a carrexar esterco, é así. Porque todo se facía ao lombo, todo era manuable, todo con a man. Coñeceron os mozos. Como andaban as mozas cos mozos daquela? Ai. E a igrexa, como lles decía que había que facer, iban ao baile, onde era o baile? O baile no paraíso. Pero son homes detrás das mulleres ou as mulleres detrás dos homes? Habría de todo, o meu non detrás de min, que eu non me detrás. Antes andaban os homes detrás das mozas. E depois había cousa, chamabanlle vir a votar a hora. E estábase o martes ao jueves, e depois ao sábado para quedar para outro día. O martes, o jueves, o martes. Nós vivimos sempre en nosa casa aquí un poquinho para diante, na mesma acera. E o meu marido andaba a pasear de lá para cá, da cá para cá. E depois eu collía o balde, e iba á fonte, e seguía a comer. E iba ao balde. Se o balde estaba cheo, tirábase con agua no vertedero. Dixo outra vez, como era? Se había auga no balde, daba igual. Era igual, a agua tirábase polo vertedero abaixo, mamá, non hai agua. Ou botábase no caldeiro. E ibas á fonte, porque si topabas así polo camiño. Sí. Que non é como agora, que non ahora. Ahora xa entran na casa. Escapada ahora nada, eu sabía 2 anos ou 3 que falaba con meu home, ainda nunca fará a casa. Bueno, hombre, que vergonza. Pero na casa sabía, non? Sí. Claro, na casa sabían que andaba con ese mozo. Si botaba a cabeza forza me miraba. Claro. Botaba ahora a porta. Porque eu botaba ahora a porta ou nunha casa de aquí do lado, puñeme. Claro, a onde había de ir que non avise. Tiñan que vela, non? Pois se unha muller quedaba preñada e era nai solteira, que había moitas nas zonas de costa, o resto do pobo como aceptaba? Nos primeiros días, ai, que me está embarazada, fui lá, me toca e foi non. Uns caíanlle ben, outros caíanlle mal, porque Claro. xa sabes que as cousas nunca pagos de un. Pero non se escandalizaban, non había problemas maiores, Claro, vaya. daba pena. Estaban Que así, dicía, non hai que comer, mira ao outro fillo, ou tal, non sabes? Ou dicen, vaya por Dios, esa rapaza acabou, que mira tan noviña, vai ter o fillo, se acabou, porque antes non como agora. E se tiñes un fillo xa acababas a... Eras a compañeira de tua nai. Porque xa non salías a ningún sitio, Se acabou. A ter o fillo, ou se non te casabas, te enterrabas. Xa non ibas a ningún sitio, E se andabas con un mozo, e facías algo antes de casarte, e como despois o novio levantara as pernas e marchara, xa escuchabas os cartos e xa non te casabas máis. Xa perdías todo. Pensas que é como agora, pero agora como mira, todo mundo mira as artistas, que os ten un, mañán ten outro, deixa iso, outro día xa ten outro. Sabes, non sei que clase de fruta. Sabes o que había un bueu? Berros na estacada, que andaba do fundo de Juanito de Juan Santos, a coller berros que discos de masó que facían el mundo de ensalada, leváballe sempre. Era o que había, que non había nada, nada de nada. Depois estamos a falar que agora que estamos mal. Pero tamén che vou dicir que antes, como se estaba, a xente era máis familiar. Agora estamos deshumanizados todos. A xente máis familiar, se había un veciño que non pode sacar. E agora, todo máis que di, hasta luego, ala, coa cabeza saes, non, nin... E antes, cando unha persoa estaba enferma, unha veciña ou un veciño, que facían os demais? Todo o mundo iba ali, Axudabanlle, iban a visitar, axudabanlle no que se podía, aunque fora a lavar a roupa, ou teria cuidado dun neno, ou axudábase. Ou levarlle un caldiño? Ou levar, sí, levarlle un caldiño, levarlle un pedacinho de pan, sí, ou un pouquinho leite, aunque o quitaras da tua boca. Dabaslle para, se había algún neno ou para unha persona enferma, agora nada. Porque os nenos non comían caramelos, ni lametadas, así. Quen mirou un flan? Quen mirou un flan? Nada. E a xente estaba máis aclada que agora. Agora a xente vivía máis tempo e todo, pero bueno, é así. E o que hai non hai que buscar outra cousa. Ojalá que non veamos para atrás, que iso é o que hai que ver. Mira, se non vamos para mellor, para peor que non vayamos tampouco. E se como estamos,
vívese ben. Porque hoxe ningún neno ten falta de nada. Nin juguetes, nin comida, nin roupa para vestir, nin educación nas escuelas. Hoxe hai de todo. Que antes non había de nada. Que bien. E hoxe hai de todo. Que miña abuela dixía, ai, tes un pelo como a mi filliña, pero a mí rapáronme. É que eu mandaban ir co pelo... Sí, se lle vexo rape. Por iso sei. Eu, na miña idea, que era do seu día cando tiña que ir ao ayuntamiento. Era que tiña todos os días, eu tamén tiña para todos os días ao ayuntamiento. Entendes? Sí. Pero motivos... Era para desayunar e todo ali, non? Como? Ai, hablar, Luisa... Iso non, filliña, non. Non daba nada. Daba leña se fose cousa mala, leña. Pero non é... Bueno, eu aquela non falaba nada disso, porque a verdad non se levaba. Falabache castellano, ti unha palabra castellana, outra palabra, pois que ainda non sei falar castellano, quanto máis antes. Non sabes? Pero claro, obrigábanche falar castellano, dicir, tienes falar castellano, pero eu castellano... Pegábanche se falabas galego? Ai, non. Pero claro, aquilo había querería para escribir todo en castellano e todo. Iso sí. E na casa galego, non? Na casa galego, aí tiene que usar meu pai, claro. Non, ti non. Na casa galego todo. O castellano non é... Na miña casa non había. Eu a escuela, acórdome... Ata que anos fuches? Eu hasta os 3 iría. Hasta os 3. E despois? Despois traballar, filliño. Na de Masó? Non. Despois a estudar a miña nai a coser. E a facer de comer para meu pai, que miña nai iba a coser, meu pai era ferreiro, eu tiña que facer de comer, tiña que ir a plaza, tiña que comprar, que vivía aí a rama, non tiña que vivir antes. E había unha idade obrigatoria para estar ata unha idade Eu non me acordo. Non. Sabías cando querías? Ai, bueno, na edad de xir, eu sabías catro reglas, entendes? Escribir, bueno, eu para mí errábame. Pero non é como agora non podes salir, o que non podías perder. Despois salía a traballar, o que pensas, a través de ido. Eu aos 12 anos collí un carro da casa, aos 12 anos. Miña nai, a pobre miña, había que ganar para comer, meu pai era ferreiro pouco se... entendes? Eu tiña que turrar como a... E a escuela iba... Bueno, nunca perdía, verdad? Sempre... Era distinto antes que o que dixo ao meu fillo. Antes salías da escuela e ibas á plaza, había aquel peixiño, xa traías por un día para outro, xa facías... Non é como agora, entendes? Nos íamos ás 9 da mañá, salíamos creo que ás 12 da escuela. E pola tarde había clase? Eu tamén iba pola tarde a clase, tarde de mañá había. E todos os días? Sí, o sea, era o jueves. Era jueves e domingo. E o jueves e o domingo. O sábado había clase? Sí, toda a semana vai ser o jueves, cando nos daba... Creo que era tarde. Non era todo o día, Non era todo o día, non. Era o jueves. E o mercado que había antes, eu facía a compra do jueves, agora ben que miña nai, bueno, os plátanos e compraba eu do jueves hasta o domingo. Depois iba ao mercado e compraba do domingo hasta jueves, que era cando había o mercadillo. Sí. Pero era o jueves, que nos daban a tarde libre. Eu creo que a mañá non era, a tarde libre, que me daban. E os teus pais foron á escola? Meu pai sí. E a tua nai tamén? Sí. Miña nai no que puderon, elas, bueno, eu creo que miña nai no que puderon, tuveron a escola. Aprendían o básico, non? A ler, a escribir. Pouco había, filliño, manuscrito, pouco había. Que pensas que era como agora? Non. Aquelas 4 regras, decimales e isto, xa non chega tanto. Non. É o que había. Na tua xuventude, despois de traballar, cando coñeciches o teu marido? Eu, o meu home, pois, conocino, bueno, ele andaba atrás de min, pero eu, como era unha rapaza, eu tiña 14 anos, e ele quería andar comigo, non, vai a correr, entón miña nai non me deixaba. Porque eu fui a baile desde que nasín, miña nai levou a baile desde que nasín, meus pais gustaban moito a baile, entón eu non que hacía levaba a baile. Entón, claro, eu, contaba que tu era mozo, eu viña hasta aí abaixo de baixo a cachaza. Ir ao baile, a que lle chamas ir á discoteca? Bueno, ahora discoteca, pero antes era baile. Antes era baile bonito que ahora, Luís. Mira, antes, si as 6 da tarde marchábamos para o baile, para o Pirijallo. E ali,
as patíamos orden hasta as 10 pa casa, pero con meus pais, e cos amigas. Entonces, despois, o meu home tiña 14 anos que quería vir comigo, e viña. Pero ao chegar aí, ese camiño de Beipa de Cheza, tiña que marchar correndo. Entonces, despois, claro, eu, levando 7 anos, que vamos a muller, pois nada, marchou pa cá, desde por aí, a traballar. Cando tiña 18 anos, veu. E falei, ale pico con ela, casei. Sí. Pero non era como agora, de respeto, Luís. Mira, vámonos, eu xa non un pouco, pero viñan a botar o martes, e o jueves e o sábado. Era 3 días a mirar o mesmo termoso. E tiña coche? Ai, tiño coche, porque andar, hai coche. Agora non é aquela disciplina que había antes, Antes eu comprendo que era demasiado. Demasiado. Agora non, agora xa é máis... É outra libertad. O que miro que hai unha libertad, a veces, ou é que son bella que non me vai moito, en cousas non me vai, en cousas, outras cousas, sí. Pero hai cousas, Luís. Por exemplo? Mira, o meu fillo, un respeto na casa, que hai fillos que non teñen respeto, Luís. Que eran as solteiras. Iso. Había moita xente que... Moitas mulleres que tiñan os fillos con 16 anos, 17 tamén. Bueno, é verdade, iso non acordo. Porque agora moitas rapazas. Agora xa de 14, 15 anos xa hai que leválo de paseo. Din, eu non sei, porque eu non sei, antes, bueno, eu sei que tiñan, miña nai quería se casar, pero económicamente non podía. E se pasaba iso familias que dicían, ou a xente que dicía delas? Home, a verdade, xa non acordo, pero eu creo que era unha vida normal, dicir, hombre, xa miras a fame que había, cousa que non era... Había máis de solteira, bueno, é distinto, pero de solteira había seguido. Había moito. E os homens marchaban para América? Os homens, algúns marchaban, que se casados non volvían. Algúns marchaban, e xa non volvían. E despois, diz que un quedado de vello, e a muller mandou para fora da casa. Sabes? Pero xa diz que marchaban para Cuba e para aí, pero non sabes a muller con iso non volvían. Non sei, non sei, Que traballas sempre de costureira? Eu traballei mira, eu anduve a coser, anduve a vender o polvo a meu abuelo. Viña do mar, e salía da escola e viña a coller o polvo a meu abuelo. Poñello na lonja a vender. Iba a miña abuela que aos miércoles viñamos da illa cos huevos e coas galiñas. Íbamos a comprar os huevos. Eu a contar os huevos a miña abuela a pagar. O que pensas, Luís? Depois viña para casa a atender a miña casa, non a miña nai. E daquela había moita xente na illa, non? Toda a illa, en pleno, toda esta illa que está aquí estaba na illa. E ao jueves viñan, as paviñas traían os huevos, traían as galiñas, os polvos a vender para despois comprar as cousiñas os 8 días. E eu iba a soar a miña abuela. Claro, pequena, chica, eu sempre pensaba só en traballar, como eu reparar. O seu amigo traballo non me resultou o traballo. É como agora, vos agora tendes aquilo, tendes o outro. Antes non había, Luís, iso. Vostede ia detrás das rapadas de neno. Sí. Que idade tiña cando comezou a guerra? Cando comezou a guerra tiña 11 anos, foi en 36, eu nací no 25. Cales son os recordos que ten daquela época? Naquela época, non sei, tiñamos o colegio enfrente mismo do ayuntamiento. Entonces, xogábamos naquela plaza. E ali salían, pois, todos os días pola mañan en internet, xa onde que salíamos, nos do ar de recreo, esas fulanas tiñen que visitar o ayuntamiento, non sei que día da semana, por lo menos 3 ou 4 eran na semana. E andaban faceñas de dar unhas voltas polo pueblo, a ver se entendes, coa cabeza rapada. Cantaban algo? Non, non cantaba nada. Iban caladas. Estaían caladas. O que pasa que nunca se chegou a saber a maniobra de quen foi os causantes de todas as maniobras e quen foi castigado, nin foi represaliado por nada, a veces non se entendeu. Non se supo ni saberá nunca. Porque a rapada... Depois nos íamos detrás delas, pola carretera arriba, hasta un tramo como hasta perderlas de vista, depois viñamos a correr por colegio porque
o maestro ás 11 chamaba sempre para dentro, non sabe? Pero chamaba así de palabra, non sabe? Era Don Primo, chamaban Don Primo. E nós andábamos así sempre detrás delas, un día, outro día, pero jamás, eso foi o que me chama a atención hoxe, é que jamás hubo un rapaz que se metera que nin con elas, nin que se rira, nin que jamás fixera nada, non sei tú. Isto é o que me chama a mi atención, e agora rinse de todo Cristo canto é. E fíjate que é a maneira, sistemas que hai así. Bueno, e todo iso, pois, esas mulleres, non sei, algunha levaban un paño na man, se conoce que despois, cando estaban soltas, tapaban a cabeza un día, outro día, uns detrás dos outros, e sin explicación de ninguna clase, e non sei, dixen, esas mulleres van a se matar, como se andaban daquela detrás dos homens que andaban dormían polos montes. E todo ese sistema andaban buscando, e dormían, metíanse enfallados, e metíanse debaixo dos puentes para salvar a vida, e dixemos, as mulleres van a se matar tamén. E nós andamos así, pero jamás mirei un rapaz que se reira nunca de ninguna muller que levara o pelo rapaz, jamás. Por que cree que as mataron? Por que cree que as... Non, por eso foi por non compartir as ideas de outro, evidente. E na democracia hai que aceptar o que é a democracia ou non é a democracia, pero claro, iso é unha ditadura, e nesa ditadura aí non hai. E aí por calquera cousa. Eu metíame na falange, chamaba, quería chamar a ti por un rejo de agua que había nunha veiga, e ia de noite a buscar da casa, pim, pam, fora, acabouse. Non hai explicación, nadie pedía explicación de nada. E así sucedía, así, pero, se digo eu, eso son dictaduras. Entón, isto é o que hai, normalmente esta xente, pero... A mí o que me chama a atención é que non hubo ni hai quen día unha explicación, os motivos por cales esa xente tía que estar así, e depois antes dos rapaces e de todo o pueblo, coa cabeza baixo, dicindo eu, non sei para que facían eso, porque eso non ten explicación, que raparan que a mandaran para a caza, pero depois chamalas e, bueno, é como os que chamaban ao cuartel agora civil, e arreabanlle dos reales, e viño este pasado mañá, e andaban así. Sí, a ver, daquela, na escola, estaban nenos e nenas? Non, só había homes. Só había homes, non había mulleres. E había unha escola para mulleres? Había, sí, había no outro lado, ali non. No outro lado. Xa, había outras, estaban frente ao estaban separados. Pois había aquí contra o baile, aquí, este baile, o paraíso, que chamamos paraíso. Ali había unha de Don Guillermo, depois había a Sonta de Sestai, Gemma Sestai, ali ao lado, na de Novas, onde vive Novas agora. Ali había unha escola abaixo, hubo. Eran mulleres, había unha muller, a maestra era unha muller tamén. Podía ser mulleres e andan a ser un home, maestro, pero nada que era unha muller tamén. Eses non, pero esas non participaban en nada, eu non mirei ali porque non, como estaban noutro sitio distinto. Claro, non era por saber se estaban as nenas e os nenos. Non, no noso non había muller de ninguna clase. Non, eran nenos sós e nenas sós. Sí, nenos sós. O home está un espectáculo lamentable totalmente. Unha muller que aí por rapaz a cabeza, vas a pasear, facer isto, facer outro, e por riba, ainda a aceite de resina, algunhas que a tomaron, outros din que non a tomaron, non sei, bueno. Iso é un abuso, un atropello. Na banda do río houve unhas cantas mulleres. Osa desapareceron, me parece que hai dúas ou tres, me parece nada. Pero parece que non queren dicir o que pasado. Claro, hai tantas historias e tanta maneira de perturbar as cousas que esa xente, esa xente... Isto era pintar un espectáculo lamentable totalmente. Unha muller que aí por rapaz a cabeza, vas a pasear, facer isto, facer outro, e por riba, ainda a aceite de resina, algunhas que a tomaron, outros din que non a tomaron, non sei, bueno. Iso é un abuso, un atropello, que falamos antes, as dictaduras todas veñen a parar ese punto de caída. O que se mete por unha finca ou por calquer cousa, te agarrabas e metíase na falange e sacabas e tiñas alguén con unha finca pola agua por calquer cousa e a casa que se non, porque este botou contra o franco, xa estaba listo, o chove estaba listo. O fatillo ou unha chaquetilla, depende, como tomaran eles, depende como tomaran. E moitos materianos sin saber nada de nada.